Pues esto sigue y en este caso, de hecho, ya lo avanzábamos al principio de este programa, que vamos a tener también política, en este caso esa entrevista con Álvaro Vila, que como saben es el portavoz provincial socialista en la Diputación. Hola, ¿qué tal? Moi bo día, Álvaro. Antes de nada, ¿qué tal estás? Hola, moi bo día, Cristina. Bueno, pois todo ben, por aquí facendo unhas cociñas no Concello, pero todo ben. Bueno, grazas por atendernos. Seguimos falando de actualidade, en este caso, dunha moción que levades non a este pleno do mes de xullo sobre ese plan provincial de apoio aos concellos nesa xestión de edificacións en estado de ruína e tamén en risco de derrumbe, que seguramente non son poucas. Non son poucas, e creo que é unha realidade que nos atañe a todos os concellos e a todos os pueblos. Todos vemos estas edificacións que están en ruína, semi-ruína, que son un problema de salubridade tanto para os veciños como para os propios colindantes, moitas veces, destas edificacións. Entón, nós o que levamos é unha moción á Diputación de Ourense, porque os concellos non temos medios tanto humanos como económicos para afrontar esta realidade. Entón, o que solicitamos á Diputación é que faga un plan de unha asistencia técnica ben directamente con personal propio ou ben externa que esté destinada a apoiar os concellos tanto na investigación, identificación e regularización xurídica, registral e catastral desas vivendas e tamén das edificacións en estado de ruína ou abandono, especialmente cando estas persoas, as propietarias, sean descoñecidas, fallecidas ou ilocalizables. Ou ben tamén a veces que existen herdanzas sin formalizar, así como na tramitación dos correspondentes expedientes municipais. Os concellos non temos capacidade para facer todo isto e é o que lle pedimos á Diputación é que nos boten a mão tanto ben directamente ou ben a través dunha asistencia técnica externa da propia Diputación. Estades reclamando tamén en outro sentido, en outros aspectos, que a Diputación lidere medidas para ver o eclipse na provincia. Consideras que non se está facendo o mesmo que noutros puntos de España? Sí, parece unha cuestión menor, pero si vemos que moitas administracións e moitas diputacións, neste caso, están creando uns plans tanto para enclaves para poder visualizar o eclipse, ou ben colaborar cos concellos realizando actividades ou eventos de observación. Recordemos que Ourense é unha das provincias, digamos, privilexiadas, entre comillas, onde se pode ver en zonas, sobre todo do Oriente Ourensano, o 100% do eclipse. E vemos que esta Diputación, o 12 de agosto non ten previsto, en principio, facer ningún tipo destas actividades. Faremos esa reclamación á Diputación que non está a tempo de facer algún tipo de actividade cos concellos, ou sobre todo, digamos, nesta franja toda onde se pode visualizar o 100% do eclipse solar. E seguimos con máis temas. Tamén eu penso que é importante un tema de seguimento, o transporte metropolitano. Hubo unha reunión a última semana e unha solicitud, unha petición por parte do PSOE para que, sobre todo, se axilice esa posta en marcha por fin, non? Sí, porque vemos que aí se volvemos a partir da casilla, é dicir, na última reunión sí se van dando avances, pero son moi paulatinos, e agora se querer volver a redimensionar, digamos, o que son as frecuencias e, sobre todo, os itinerarios. E agora se fala duns costes económicos que antes non se habían posto encima da mesa, costes económicos que, lógicamente, hai que analizar, pero tamén consideramos que o transporte metropolitano non é solo, digamos, unha eficiencia económica, sino unha eficiencia social. E desde ese punto de vista temos que estudiar. E, o que queremos é que se poñen en riba da mesa, dunha vez por todas, digamos, eses costos que pode ser, como se pode afrontar por distintas administracións e avanzar dunha vez por todas nesa implantación. É dicir, o que non queremos é dar pasos atrás, e por eso queremos que se agilicen todos eses estudios económicos e se poñen encima da mesa e podamos avanzar definitivamente nun transporte metropolitano aceitado para a provincia de Ourense. E de outro tema, falamos de incendios. Estades a denunciar que a día de hoxe falta, sobre todo, planificación por parte da Xunta. Falamos desas franxas secundarias, desa promesa, non, de limpeza, que aínda non se asumo. Sin duda. Temos moi claro de que a prevención máis eficaz dos incendios reducindo a continuidade do combustible, sobre todo alrededor das poblacións dos núcleos urbanos. En este caso hai unha legislación moi clara e lle compete, digamos, a Xunta de Galicia. A día de hoxe, cando se había comprometido o presidente Rueda se había comprometido públicamente no Parlamento Galego, aquí iba a Xunta de Galicia a asumir
a limpeza das frases secundarias, bueno, a día de hoxe, solo o 30% está acometido por SEAGA, neste caso con convenio ca Xunta de Galicia. É dicir, ni se fixeron os 10 km de estradas conveniados cos concellos, ni se fixeron os 12 hectáreas de frases secundarias en convenio cos concellos, e moito menos as frases secundarias en convenio cos particulares. Entonces, nos vémoslo con unha gran preocupación, que estamos prácticamente a finais de xullo, e o 70% da traballo forestal que ten que facer a Xunta de Galicia está sin facer a día de hoxe. Seguimos falando de incendios. En canto a esa labora que podería facer a Deputación, considerades que é suficiente? No, veamos, nós cando foi despois a vaga de lumes do ano pasado, solicitamos na Deputación de Ourense a creación de, teníamos medidas, pero ao final a creación dunha mesa de incendios. Que a mesa de incendios se fixo ao longo de todo o inverno, se demorou muchísimo, de moito máis do que nos quixéramos, e hasta o día de hoxe, hasta o día de ayer, non se nos presentaron as conclusións desa mesa de incendios. Na mesa de incendios fala claramente nesas conclusións que hai que elaborar e implantar un programa integral de prevención e extinción na provincia. Non está feito. Que hai que facilitar e promover accións preventivas no mes de outono e inverno con personal aceitado e disposto para tales cometidos por a Xunta de Galicia. Non está feito. Se nos dice tamén que hai que fazer un maior apoio das administracións a gandería extensiva con melloras económicas para promotores e concentración parcelaria. Non está feito. Tamén nos se dice unha limpeza efectiva da franja de protección do núcleo de población. Como dicía anteriormente, non está feito. E tamén dice que hai que fazer unha mellora e mantemento das infraestructuras necesarias tanto para a prevención como para a extinción de lumes. E tampouco está feito. É dicir, un plan que se nos entregou todavía no día de ayer. Entonces a Deputación tampouco fixo a labores, digamos, neste caso. Sobre todo, non se implantaron as medidas recollidas nesta mesa de incendios. Temos pouca memoria porque co ano que tuvemos o pasado ano. Sí, a memoria, vamos a ver, só nos acordamos de incendios cando é lume. É dicir, o ano pasado vimos as condicións tan extraordinarias para os lumes e para a incidencia destes lumes. Eu recordo, había unha intervención que se fixera no pleno da Diputación, onde había unha deputada que dixo, isto solo podemos arreglarlo gracias a Dios e a la Xunta. Claro, Dios non sei o que vai poder facer neste caso. As condicións climatolóxicas non sei cuál van ser, pero sí é verdad que a Xunta de Galicia, que é a responsable e que ten as competencias no monte, no rural, pois non fixo absolutamente nada da súa labor de prevención durante os meses de inverno. Pois Álvaro, moitísimas gracias como sempre por esta conversa e seguimos falando. Boa semana. Boa semana, igualmente. De logo, gracias.